A Xunta impulsa unha gran auditoría enerxética en portos e polígonos con diferentes obxectivos, aforrar custos, avanzar na descarbonización e blindar a suministración eléctrica. Esta mañá desenvolveuse un novo Consello da Xunta no que o Goberno autonómico avanzou en diferentes eidos. O titular do Executivo galego, Alfonso Rueda, destacou a posta en marcha da primeira gran auditoría enerxética en 315 portos e polígonos industriais de Galicia, con tres obxectivos fundamentais. Primeiro, seguir avanzando no proceso de descarbonización con novas propostas enerxéticas, axudarlle ás empresas que están nestes polígonos e tamén os portos a aforrar nos seus custes enerxéticos e tamén unha cousa moi importante, visto ademais, vimos do apagón aínda non explicado, fomentar o autoconsumo e, polo tanto, blindar a seguridade eléctrica destas empresas, destas industrias. É a maior, decía que é un proxecto pioneiro en España e mesmo en Europa. Nunca se fixo unha auditoría tan grande. É arrancar o vindeiro mes de xuño en 193, decía que 315 no total, e o desglose son 193 parques empresariais, públicos e privados, que existen en Galicia, e 122 peiraos de interese autonómico. O presidente da Xunta anunciou que o Goberno galego aprobará unha nova medida fiscal que permitirá que as familias de alrededor de 60.000 alumnos desgraven na declaración da renda pola compra de libros de texto ou material escolar. Na declaración da renda do ano que ven, a previsión de aforro é ao redor de 6,3 millóns de euros e irá dirixido a familias con rendas anuais per cápita entre 10.000 e 30.000 euros que non reciban outras axudas da Xunta de Galicia para manuais e material. Estas familias poderán desgravar na vindeira declaración da renda os gastos por compra de libros de texto ou de material escolar para aqueles fillos que estén matriculados no ensino obrigatorio. Cada familia podrá desgravar un 15% do gasto do investimento ata un máximo de 105 euros por fillo. A desgravación vaise realizar no exercicio fiscal na renda do ano 26, que corresponde neste caso, o exercicio do ano 25. Outro punto que recibiu luz verde foi converter o Camiño de Santiago nun refuxio climático. No senso de poder enchelo de árbores en moitas zonas que agora mesmo hai zonas onde xa transcurre o camiño por bosques, por arboredas, pero é certo que hai outras que non e son susceptibles de plantación e queremos facelo, plantar árbores autóctonas en moitas zonas do percorrido que agora mesmo non as teñen. A hora de elegir as especies a plantar, xa digo que queremos que sexan especies autóctonas, pois hai que tener en conta as condicións do solo, o tipo de zona que sexa, pero queremos empezar xa, o que facemos é aprobar as primeiras experiencias piloto en 2 tramos de 6 km, que son o que está o paso do camiño pola zona de Sigüeiro e tamén no parque empresarial do Tambre.